Quen non fixo algunha vez o de buscar en internet os síntomas que ten para saber de que enfermidade se pode tratar? Ca chegada da inteligencia artificial, este hábito aumentou. Case a metade dos galegos acoden á IA para consultar doenzas de saúde e moitos usona para autodiagnosticarse antes de acudir a un médico. Un dos riscos desta práctica é a chamada cibercondría, derivada da palabra hipocondría. A inteligencia artificial é unha ferramenta cada vez máis habitual para consultar temas de saúde física ou mental. Para buscar as alternativas que non son químicas, nos medicamentos, cando estás mal, sei que vou á inteligencia artificial. Preguntei se era moi grave, que debía facer, que a ver, eu sei que ten as súas limitacións e que ao final teño que ir ao médico, pero axúdame un pouquiño a estar máis tranquila, non sei. Que dá a sensación de estar falando cunha persoa humana e non é así. Ao final é un algoritmo que o que fai é recabar datos de internet. E non ten por que ser 100% verídica. É unha axuda, é unha guía, é interesante, canto máis informados estemos mellor. As cosas importantes como é o benestar, a felicidade ou estar ben mentalmente, hai que ter un poquinho de cuidado e filtrar un pouco máis. Os usuarios buscan inmediatez ou privacidade, porén un mal uso pode ter riscos. Non se lles vai dar o suficiente contexto, existe o risco de minimizar ou maximizar os síntomas que un ten. Que para un perfil concreto de persoas que teñen búsqueda constante de síntomas é un pouco perigoso porque sí que pode dar respostas que fagan que ese medo sexa maior. Buscar en Google, oye, me duele la cabeza, bueno, vete a ver si te sale cáncer de cerebro, sabes? Segundo o estudo publicado por unha coñecida aseguradora, Galicia é a comunidade que máis se resiste ao uso da inteligencia artificial para consultas sobre saúde.